fío saludo. Que bueno. Non tuvestes un saludo mellor en toda a vosa vida. Non sei se me está escuitando ben, porque como estou cos cascos, non sei se me escuita. Bueno, véseme perfecta, porque con este sol que me está dando houbo como 50 e pico visitas. Supoño que iso tamén o podedes ver vos. Pero nadie me fixo caso. O sea, non sei se aquí non o vistedes enteiro, probablemente é eso. Ou é que nadie se atreviu a comentar. Eu estou tapando un pouco o micro, non sei se se está escuitando, pero bueno, despois mirarei. Necesito saber quen o ve. O sea, non quen o ve, non necesito nombre e apellidos, sino desde onde se ve. Porque eu estou facendo outro vídeo en gallego, e se hai alguén de fora, quero sabelo, porque entón fago en castellano. Non me causa problema ningún. Pero claro, se ninguén o ve enteiro ou chega esta parte... Joder, mira, ahora dixeno xa ao principio do vídeo, non? En plan, se non eres gallego, tío, por favor. Pero claro, se non eres gallego tampouco estás entendendo isto. Non sei, igual o deixo nos comentarios. É que non sei se podo deixar nos comentarios. Non sei. Total. Para que digan que despois en Galicia chove, Estou me torrando aquí. Pero chamuscando, Pasadevos polo TikTok. Pasadevos, tío. Estou pasando moi ben no TikTok. Estame vindo tamén como terapia moi guai. De feito, algo va a pasar. Algo vai pasar por aí. En relación con... Algo vai pasar. Faime moita ilusión, está guai. Non sei, plan... Sabes ese momento no que xa todo che dá igual? Entonces, pues... Simplemente vives a vida e disfrutas. Mira cantos baby hairs teño. Está me caendo un montonazo de pelo, pero un montón de pelo, claro, násenme baby hairs. Pero tampouco vexo que crescan moito, en plan, non... Creo que perdo máis do que nace. Sabes o que quero decir? É iso que estou usando champús para pérdida de caída... Para pérdida de caída... Para pérdida de... Bueno, son disléxica, vale? Non diagnosticada, pero aseguro que son disléxica. Para a caída do pelo e todo, para que non me caia tanto e tal. Chismes para poñer o pelo máis forte e todo, pero... Hai por épocas isto, pasará. Todo ok. Bueno, que vos iba a contar eu? Nada, o sea, gustaría saber desde onde se ve. E tamén, que queredes que vos conte? Porque a mellor un día, pues, xa vou con a idea de necesito falar desto, sabes? Ou isto molestou moitísimo, tal, isto necesito sacalo fora. Pero a mellor outro día, así como hoxe, que estou máis de relax, pois xa desfoguei en TikTok. E por aquí, pois, non se me ocorre que contarvos. Non sei. Estou pensando... Pero bueno, eso, obviamente, si esto funciona, si non funciona. Pero a largo plazo, é que non sei se me escuita ben cos cascos. Aparte hai aire, eu non sei se... Supoño que ahora mesmo estaredes escuitando todo o vento que hai. Dixen que non chovía en Galicia, non dixen que non ventara. Aquí nordeste hai no sempre. E eso é real, se sabe que hai nordeste. Pero non sei canto costan. Os micros estes que... Ai, ves como me cae o pelo. Os micros estes que van aquí enganchadiños ou tal, que son como un chismiño redondo. Non sei canto costan, pero a mellor... Se sigo con isto, cóndeme. É un tipo trípode pero de man, sabes? Porque agora mismo estou que a miña man está... Estáme cansando un pouquiño. O sea, estou apoyada na perna, pero estáme cansando un pouco. Pero, joder, pero... Esta é a realidade, As vasas influencers non vos tesan diante vosa. Cortan o vídeo, vos tesan, despois siguen co vídeo. Eu non o corto. Aquí naturalidade máxima. Antes estaba falando de Galicia, non? Despois quedei así pensando e dixen,
porque ainda falaba despois nunha chamada telefónica, nunha videochamada, mellor dito, e dixen, estánse perdendo un montón de cousas que como que son parte de nós, sabes? Por exemplo, eu acórdame unha vez, que viñeron a xunta mía, necesito unha bolsa de balocas, non sei que, tal. E queda así, que necesitas que? Porque eu non había escuitado nunca. Aí de balocas. Como que de balocas, meu? Que me estás pedindo? Non sabes que son as balocas? Eu, pois non. Eu donde eu vivo non. Non. E isto, tal, enséñame as patatas. Eu, patacas, meu. Patacas, non balocas. E dixen, aquí chamámoslle así, tal. Eu, vale. O sea, eso justo, sabes, que usamos diferentes nombres, xa che dixo, en cuestión de cambiar dun ayuntamiento para outro. E cousas así, por exemplo, o outro día dixenlle a unha persona, non é nada, claro, non sei que pasou, imagínate, a mellor caínme, eu son moi torpe, a mellor caínme ou algo, e eu, non é nada, non tiño nada, e vai e dime, non era nada, e iba collo colgando, e quedame así, e what? Que, como? Nunca escoitaste, eu, non me escoitei eso. Eso, expresións típicas, sabes, que nunca, despois fixémonos a falar e dixo eu, claro, porque, por exemplo, de donde eu son, eu, por exemplo, de pequeniña, íbamos a espijar o millo e despois, o sea, a espijar de millo, dibullábamosla, non? Eu estaba falando disto con miña nai, neste caso, e sí, porque acórdame cando íbamos a dibullar con a abuela, tal, cando eu dibullaba con a abuela, tal, e agora non me vai salir a miña palabra, xa verás. O que usas para dibullar, meu? O jañoto. Debullábamos co jañoto, non sei que, tal. E a outra persona que estaba comigo queda así para mí, en plan, en que idioma estás falando, sabes? O sea, de que? E eu, non sabes o que é debullar? E quitar o millo, non? E eu, claro, os grans de millo, en plan, claro, pero co jañoto, tal. Co que? E eu, como os quitas, tío? Camán. E eu, meu, colles un jañoto, que é unha espija debullada, basicamente, o sea, sin o millo, e sin os grans de millo, e axudaste con ela para quitalos máis facilmente da espija. Eso non, eso non escoitei, sabes? É como cando vexo un vídeo mellor en TikTok, eu tiño super normalizado, non? En plan, vexo un neno pequeno, a ver que che collo no colo. E hai xente que queda así, que o colles que? Que o collo no colo, levo no colo eu, non te preocupes, tal, levo no colo, que a mí non me pesa, tal, sei que. Aí quedan así, meu, que o levo no regazo, sabes, o sea, a ver, no colo, é normal, non? A usalo se usa aquí, o sea, son curiosidades así que teño, e aparte, son cousas que me encantaría, imagínate, coller un libro, ou coller un post de Instagram, de TikTok, ou aquí mismo, neste vídeo, aquí todos puxéramos, pois aquí donde eu vivo uso tal, uso estas palabras, tal, e vos usades as mesmas, e comentar entre nós, e falar entre nós, e descubrir cousas novas, porque non é o mesmo as palabras que uso aquí, a bella, na Costa da Morte, en Carnota, que as palabras que usan, por exemplo, nos Ancares, ou o que dicía outro día, en Zas, Dumbría, Mazaricos, Santa Comba, Muros, Pindo, Fisterra, non se me ocorre máis, Noia, Villagarcía, as Rías Baixas, non? En plan, non vai ser o mesmo xa que usemos o das Rías Altas que das Rías Baixas, ou que a ría de Muros Noia, que é como, aí está, que non sabes se subir ou bajar, está xa para baixo, pero está aí, non? Está no medio tocando carallo. Perdón. E iso, o sea, molaríame intercambio de información, non? Intercambio guai de todo isto, porque eu creo que aprenderíamos moito uns dos outros, é moi bonito, é moi noso, non sei, as típicas cancións, sabes, que che cantaba a tua avó de pequena, a Rianxeira, meu,
que non sabe a Rianxeira. Ahora, tamén che digo, seguramente a Rianxeira miña non vai a ser igual que a Rianxeira que cantan en Rianxo. Sabes o que che quero dicir? Non, a letra seguro que non vai a ser igual, seguro que hai algo que cambia. Fijísimo, é que estou fija, non vou cantar porque non chegamos a ese nivel de confianza, pero fijísimo que non é a mesma. De feito, é algo que quero facer, é gravar un vídeo con miña abuela, mentre a tiño comigo, e quedarme con todas as cancións que ela recorde ahora mismo, que me cantaba de pequeniña, e ter ese vídeo guardado pa min, no meu corazón, pa sempre. Porque sei que eu tamén me olvido, e hai cosas que non me quero olvidar. E iso é unha tarea que teño pendiente e non vou tardar en facela, pero teño que avisar para que ela vaya pensando e que vaya apuntando, en plan, que non se me olvide esta, tal. Sabes? E ao mellor incluso no momento de gravar, pues, acórdaselle outra e improvisaba, non sei que, estaría super guai volver a cantar con ela, pues, así as que ao mellor incluso hai algunha que eu xa teño olvidada que recordo, no momento en que me cante. Non sei, eu preguntei outro día, vale, se subo un vídeo así contigo, así que tal, tes fallo, dime, eu que vou ter? Tal, a mí non me conoce ninguén. E dixo, bueno, tampouco te penses ti que vai ver ninguén, non me refiar. Va volver ti eu, xa está. E dixo, pues sí, podemos facer un vídeo así cas cancións, así que tal, para que non se perdan, non? Porque ela ten ese pensamento, non? Igual que min de que non perdamos o noso, non? Como eso, como... Ai, que me estou quedando sin batería. Non sei se se cortou, que me estou quedando sin batería. Pois eso, nada, levo 12 minutos, bueno, parar xa. Simplemente eso, a ver si consigo así que comentedes. Por favor, a que tendes vergonza? Se eu non a tiño, por que a tendes vos? Eso foi o meu can dicindo vos adiós. Chao, chao. Besitos.